Nevesfeira.gal, a revolución digital do comercio local do Concello das Neves. Nevesfeira.gal vai a ser un espazo de comercialización digital e físico que permitirá a comerciantes, produtores, artesáns e artistas da comarca poñer en valor os seus produtos e establecer unha comunicación directa cos seus clientes. O proxecto ten dous eixos principais de actuación: a creación do espazo digital, portal web e app que agrupe toda a oferta comercial de servizos e recursos turísticos das Neves. Para a posta en marcha destas ferramentas, se realizou previamente un plan de acción e a súa implantación vai acompañada de accións de formación, campañas de animación comercial, publicidade e instalación dun escaparate virtual e rede wifi. A creación do espazo físico de venda mediante a transformación da primeira planta do Mercado Municipal das Neves, un espazo para comercializar os produtos locais que sexa un modelo de digitalización comercial, sostenibilidade e economía circular nas súas instalacións e actividades que se leven a cabo. Un espazo digitalizado, eficiente, accesible e con servizos a clientela que amplían a estancia das persoas usuarias ao mellorar a experiencia de compra que servirá de modelo de innovación. Ademais, en apoio aos servizos de As Neves, o proxecto Nevesfeira incorpora un vehículo eléctrico sostible, reafirmando así o compromiso co medio ambiente e a transición ecolóxica en entidades locais como a nosa. Engádese tamén ao proxecto Nevesfeira importantes referentes locais, como as prestixiosas adegas do noso municipio, que conseguiron ser xa un referente no sector do enoturismo das Rías Baixas, a vez que cultivan múltiples premios internacionais cos seus exquisitos viños. Doutra banda, o sector hosteleiro tamén estará presente ofrecendo a visitantes e turistas un amplo abanico de ofertas. Nevesfeira.gal é un proxecto financiado polo Ministerio de Economía, Comercio e Empresa no marco dos fondos Next Generation da Comunidade Europea, na liña de axudas para o apoio da actividade comercial en zonas rurais no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Benvidos á nova era do comercio local das Neves.